Outro día tiña un comentario en YouTube a conto disto das multinacionais e de berrar imperialismo, pero logo entrar na lóxica imperialista e tal, e que dicía algo que é moi fácil de desmontar, pero vou cruzar a José Luis Sampedro e a Séneca. E dicía que efectivamente todo este tema, por exemplo, das ETTs e demais, precarizaba o traballo, pero esa idea de globalización permite, por exemplo, que poidamos medrar no emprendemento, nun negocio local. E estaba moi ben enunciado, pero é que eu creo que a xente non profundiza. É certo que ti hoxe poderías montar un negocio, ter as túas redes, tes unha posibilidade de vender a nivel mundial, e isto é o que nos venden, non? Que esta globalización permítenos medrar e todo máis. É fácil entrar nun debate daquela por que temos que estar fomentando o consumo de proximidade e o comercio local. Hostia, é certo, sí, isto é verdade, pero despois a xente compra no Amazon. E despois o comercio local ti valo vendo nas cidades, unha franquicia, sí, dependentes de multinacionais. É dicir, fainos dependentes. San Pedro, aquí, Conciencia del Subdesarrollo, explícao moi ben. Sí. Dependencia do exterior. Fala da dependencia do exterior. Escribe: la crítica esencial a la ciencia convencional consiste en negar que los supuestos que inducían a los clásicos librecambistas a defender la idea de que la libertad de comercio y la no intervención en él contribuían a la difusión mundial de los beneficios del progreso y redundaban en ventaja de todos los países. E logo fala dos autores que da súa forma, con cada un a súa maneira, o desmontaban. Sostienen que el comercio internacional desarrollado durante la Edad Moderna entre un centro poderoso y una periferia débil no ha hecho más que servir como mecanismo para crear la desigualdad internacional y para colocar en una situación de dependencia a la periferia, es decir, a los subdesarrollados. Eu creo que é moi evidente, por iso a mí xa non me gusta entrar en debates daquela, porque o comercio local, eu xa gústame ir máis aló e que pensemos. Isto é unha realidade. Foméntase a desigualdade, foméntase a dependencia. Os subdesarrollados estarían peor. Ese centro económico, imperio das multinacionais, sería o que medra. Os que estamos no medio, e con este tipo de argumentos de non, porque está ben, porque hai máis precariedade, pero máis oportunidades, somos un pouco colaboradores de que isto siga. O que nos vende ese capitalismo moderno, nós interiorizámolo, sí, e interiorizámolo querendo medrar, sentindo que nós temos a oportunidade de medrar, e ademais os do medio sí que imos medrando, pasa algo nas persoas que eu ás veces vexo, non? Nunca lles chega, nunca é suficiente. Ti agora estás no país do intermedio e tes a túa casa e tes un traballo e daquela queres un apartamento na praia. Vou poñer un exemplo moi típico. Tes un coche, xa estás ben,
pero daquela queres unha moto. E Séneca, unha das cousas que o acusaban, ele era rico, non? Como é que tes un discurso sobre a riqueza e non sei que, pero ben que te agarras ao que tes? E isto é tamén un argumento que oímos 1000 veces. Eu mesma, pois non sei, agora estou aí preparando unha pequena viaxe, non? Joder, moita ética e moito discurso, pero ti ben que, non, é que agora estou mirando de facer unha parada no camiño e todo estaba pechado, pero vou gastar uns euros máis para facer esa parada. Xa está, patiño, tía, xa está a túa contradicción. Pero a contradicción é algo no que temos que vivir os humanos. Daquela, vou con Séneca. O principio este de Séneca sería: el sabio no se considera indigno de ningún regalo que le traiga la fortuna. E onde Séneca di fortuna, podemos dicir aquilo que acadaches na vida, co traballo e ca túa traxectoria. No ama las riquezas, pero las prefiere. No las recibe en su alma, sino en su casa. No rechaza las que posee, las modera. Y quiere que se le proporcione a su virtud mayor oportunidad para ejercitarla. O sabio, a sabia, mundo moderno, capitalista, fixo o seu camiño e acadou cousas. E prefire iso. Estás agradecida. E agradecida é algo tamén da alma, que diría Séneca. Acadas unha satisfacción. Xa me vou poñer eu de exemplo. Eu, sempre o digo, tiven traballos nos que ganaba moi ben. Eu, unha das razóns polas que a vivenda está paga é porque houve un tempo no que eu ganaba ben, tiña un coche de empresa, éramos dous, e había un diñeiro que podía ir, sí, como din as vellas, o que paga o que debe desempeña o que ten. Podía ir a desempeñar o que tiñamos. E eu estou agradecida no sentido de, joder, que ben, non? Hoxe en día non pagar aluguer ou hipoteca é ser Séneca un pouco, ser rica. E non renego diso. Mais atopas o que isto xa está ben. Entendes? É dicir, isto xa está ben. Non interiorizas o discurso capitalista de medrar indefinidamente. É idealista e utópico, pero ese discurso capitalista do que fala aquí San Pedro, nós interiorizámoslo. Sería correcto se cada persoa, xa sei que é unha utopía, é idealista, houbese un momento no que dixese: eu xa estou ben. Logo, ese libre comercio, sí ou sí, tería que chegar tamén a aqueles países subdesenvoltos. O propio capitalismo, dunha forma lóxica, natural, orgánica, tamén iría instalándose neses países, buscando que esas persoas teñan un salario que lles permita consumir, porque é o que precisa o capitalismo. É así, si funcionaría. Si é utópico, pero é a única forma na que o discurso capitalista funcionase. Cando as persoas, isto, como dixo Séneca, o acollemos na alma, buscamos un crecemento infinito. Logo, as desigualdades van medrando.
os países subdesenvoltos diferencianse moito daqueles máis ricos, e nós, os do medio, tamén se vai creando máis riqueza, logo máis pobreza. Non se reparte realmente. Non é unha cuestión económica, nin é unha cuestión de volver ás cavernas, é unha contradicción que é humana e que é individual, é colectiva pero parte do individual, é ese movemento decrecentista que sempre ten que pasar por parar. Logo, se paramos, si que deixamos camiño para as outras persoas. Mas así o que vemos é xente que se enriquece moito. Din as vellas, non? Que os cartos chaman aos cartos. Teñen máis posibilidades, porque xa teñen máis cartos. É certo, os cartos chaman aos cartos. Unha vez que eu medrei, e teño iso que tamén din as vellas, un colchón, podo medrar máis. É iso o que pasa. Se decido non medrar máis, e digo, mira, eu agora xa estou ben, por un lado, permito que o que nos venderon do libre mercado poida acontecer, pero sobre todo, porque non se pode ser idealistas e pensar que a xente vai aceptar iso, sobre todo, volvome máis estoica. Sobre todo acado iso do que fala Séneca, non? Ese equilibrio espiritual da alma, ese estoicismo, ese estar no mundo satisfeita co que acadei. Un decrecemento que se non repercute nun sistema global, repercúteme en min, en estar mellor. E esa lógica que ti tes de crecemento teu ten a contradicción cando, é o que digo eu, berras aí antiglobalización, antiimperialismo, sí, todo isto, as guerras, o todo o que pasa, non, nos países máis desenvoltos, é a lógica do sistema, é a mesma que sigues ti. É exactamente a mesma. A do crecemento infinito. Ti queres conquistar o apartamento na praia. E os países máis desenvoltos queren conquistar outras terras. E as grandes multinacionais queren conquistar as vilas cas súas franquicias. E ao final, para volver ao principio do documentario, efectivamente, hai emprego máis precario e esas oportunidades individuais non se materializan, non son reais, son unha teoría, é certo. Estás aí, podes emprender e tes un mundo inteiro para vender. Pero non funciona de verdade, na práctica non funciona. Porque ven unha multinacional, chántache a súa franquicia ao lado e ten un sistema logístico que ti non vas ter na vida. E ti quedas aí precaria ou, como moito, franquicialo o cherinjo, o jarijolo, para que tire. É dicir, un emprendemento que tamén é periferia, tamén é dependente. Bueno, espero que se entendese. Aquí un cruce un pouco aquí entre o José Luis San Pedro e Séneca, porque a filosofía sírvenos para iso. Dá igual que sexa espírito, que sexa un ensaio político ou económico. Todo nos ten que levar ao humano. Ao humano, a como nos colocamos no mundo. Frente ás outras persoas, frente ao económico,
frente ao político, é bonito.